O conselleiro de Emprego, José González, visitou esta mañá a nave de Estaleiros Catoira, no porto de Rianxo, para coñecer de primeira man o oficio de carpintería de Ribeira. Alí puxo en valor este taller de construcción de embarcacións en madeira e este oficio tradicional, do que a día de hoxe quedan poucos profesionais en Galicia. Co fin de reverter esta situación, o titular de Emprego anunciou que a Xunta potenciará o vindeiro ano a formación en oficios tradicionais, cunhas bolsas para aprendices, coas que se busca acadar esa remuda xeracional e lograr a pervivencia da actividade. Vimos aquí a ver tamén unha parte do que supón a artesanía de Galicia, non? Neste caso a carpintería de Ribeira. Eu creo que este é un dos oficios tradicionais máis ligados a un sector tan importante en Galicia como é o do mar. Dende a Xunta de Galicia, dende a Fundación de Artesanía de Galicia, temos o máximo interés en conservar todos esos oficios tradicionais. Hai unha cuestión que estou seguro que vamos a coincidir cos artesáns hoxe aquí, que ten que ver coa remuda xeracional. Queremos apostar por esa remuda, porque volva a haber aprendices, porque a xente entenda que os oficios tradicionais tamén teñen un futuro. O ano pasado, pois, fixemos, ou neste ano 2025, estivemos traballando con un programa que é Aprender da Tradición, e o que vamos facer no ano 2026 é reforzar ese programa a través de bolsas de aprendices, dotando con 1 millón de euros para poder chegar a 50 aprendices. E queremos que se faga da forma tradicional, que eses aprendices estén aprendendo oficio e cobrando xa dende o primeiro momento. Por lo tanto, pois vamos a hacer un esforzo moi importante da Xunta de Galicia, como digo, para apoiar nos diferentes oficios tradicionais esa remuda xeracional. Un aspecto este, o da remuda xeracional, no que tamén incidiron dende a Asociación Galega de Carpinteiros de Ribeira, a Galcari, como parte imprescindible para a continuidade dun oficio tradicional, que conta ademais coa declaración de ben de interese cultural do patrimonio inmaterial por parte da Dirección Xeral de Patrimonio Cultural. Nós seguimos apostando por a remuda xeracional, debería, al menos esas bolsas, pero sí a creación a futuro de un ciclo formativo desde os seus niveis máis básicos. Se pode entender que quedamos moi poucos e que non ten demasiado sentido xa que apostemos por este oficio. Eu entendo que sí, porque sería o coñecemento que desaparecería, pero ademais é que pensemos que, aunque estemos construindo poucos barcos, quedan 2.500 embarcacións de madeira profesionais que, se non poñemos remedio, antes ou despois van quedar sin ser atendidas por personal cualificado. O sea, lle vexo todo o sentido do mundo, aparte do nulo impacto medioambiental que teñen estas embarcacións e que o uso da madeira deberíase fomentar e impulsar. Na actualidade, Galicia conta con aproximadamente unhas 15 carpinterías de Ribeira en activo, a maioría delas asentadas na ría de Arousa e agrupadas en Agalcari, xerando ao redor duns 100 empregos directos e uns 500 indirectos.